mola falar moito, pero vou dar os agradecementos ás bandas Suna, Fino, 5 non sei que, Modular, 7. Moitas gracias ao pueblo, a primeira vez que tocamos aquí en Ourense. Estamos presentando o noso novo álbum, Tapete Roto, o cal vai sair mañá en Bandcamp. Temos vinilos xa á venda. E nada, imos co seguinte tema, que foi o primeiro single, Deixarme morrer.
Imos cun tema do noso anterior álbum, Ideación Suicida. Achegadevos como a este señor de aquí. Achegadevos. Este tema chamase A Meiga e os ramos de sestas.
Imos cun tema que nunca grabamos. Sí se ve. Imos coa última.